rescatada, Talita afogada. Banca rescatada, Talita afogada. Amigos y amigas, a sociedade ten dereito a saber que o Estado español si está intervido de facto e debe saber que as finanzas, a economía e a fiscalidade van estar dirixidas pola Troika do Banco Central Europeo, o Fondo Monetario Internacional e a Comisión Europea. Esta Troika vai gobernar o Estado para beneficiar exclusivamente os intereses da grande banca, que poderá continuar a funcionar como viña funcionando até agora. O único que lle interesa a Troika é abrir novos espacios de negocio para ese capital privado. Por iso, irán a polos nosos dereitos laborais, polas nosas pensións, pola nosa educación e pola nosa sanidade. Amigos e amigas, o goberno Rajoy non ten legitimidade democrática para actuar como está a facer. En democracia, non se pode comprometer o benestar dun pobo sin abrir un profundo debate social. Exiximos ese debate con toda transparencia. Exiximos o dereito a decidir. A sociedade ten dereito a decidir se aceita ou non as condicións que lle pon a Unión Europea ao Estado español, porque vai ser a sociedade quien pague a conta. Isto, en democracia, chámase referendo. Banca rescatada, Galiza afogada. Banca rescatada, Galiza afogada. As políticas dos rescates sabimos o que deron de sí en Grecia, Portugal e Irlanda. Aprofundaron a recesión, criaron máis sufrimento social, máis paro, máis destrución do aparato produtivo e máis desigualdades. Queremos referéndum e queremos que se depuren as responsabilidades da enorme catástrofe social que vivimos. Non se poden criar buratos tan gigantescos como os xerados pola banca privada, buracos que temos que pagar entre todos sen que se identifique os responsáveis. Por isto, o BNG volta a solicitar a constitución de comisións de investigación, quer no Parlamento Galego, quer no Congreso. Que se reforme, se for preciso, o Código Penal, pero os responsáveis teñen que ser castigados.